Bueno, o meu día a día é un día tranquilo, con moitísimo traballo, eso sí, pero é un día con moito apego ao medio, traballo na natureza, traballo no que me gusta, traballo no que decidín traballar fai xa moito tempo, un día tranquilo, pero con moita actividade. O que máis me gusta do día a día é o que fago en sí, o traballo que fago, traballo cos animais, traballo co medio, traballo coa terra, intentar deixar un planeta un pouco mellor para as xeracións que veñan posteriores, e o que menos é a repercusión económica que me ten todo este traballo que realizo sobre o que ten sobre min. Creo que o concepto que hai agora mesmo do medio non sempre é todo o positivo que debería para que xente nova se inicie nel. Entón creo que o principal sería revalorizarlo e que as institucións tamén tuveran en conta que facemos, además dun traballo económico, un traballo medioambiental impagable. Bueno, eu creo que todos os eventos que se realicen nos que podamos poñer iniciativas en común, nos que podamos falar, nos que podamos discutir sobre en que podemos mellorar, as eivas que temos, as ventaxas, inconvenientes, eu creo que todo este tipo de eventos son positivos, tanto para nós como individuos como para a propia sociedade.